de 1979 do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda sobre a posición do Parlamento de Galicia e as demandas que debe realizar o Goberno galego ao Goberno central en relación cos prazos establecidos na Lei de Axuizamento Criminal para completar os sumarios abertos. A esta iniciativa é formulada unha emenda do Grupo Parlamentario Popular para a defensa da iniciativa. Ten a palabra a señora Díaz Pérez. Grazas, presidente. A verdade é que queda o corpo mal. Certamente, esta comisión é dura, bastante dura. Sí, señor. Bueno, no que atinxe as demandas que voltamos traer dende este grupo respecto da Administración de Xustiza, en este caso, dese furor contralegislativo que conduce ou conduciu, non, ao Partido Popular para deixar atado e ben atado todo como nos tempos do dictador ata o minuto menos un, pois do fin da legislatura que estamos a vivir, pois efectivamente vostedes, digamos, que acaban de aprobar unha norma o día 6 deste mes que causa tamén, non sei si estupor, pero unha norma que está sendo posta en cuestión por non só os profesionais máis vencellados á xustiza, senón creemos que pola indignación da sociedade e pola indignación da cidadanía e, sobre todo, polas consecuencias nefastas que, como din, dende as fiscalías ata as magistraturas, ata os colexios de abogados e abogadas, ata todo o que podamos pensar, pois unhas consecuencias brutais para a nosa xustiza. E por que digo isto? Porque é unha norma, digamos, que non inadecuada, é unha norma calculada xunto con outras normas que se teñen publicado por parte do Partido Popular que, encetadas todas elas, de facto van concluir nunha vocación de lei de punto final no que atinxe, sobre todo, aos abundosos casos de corrupción espallados por todas as institucións do Estado, empezando pola Coroa, seguindo por todos os órganos das institucións, ata, efectivamente, pois o noso país no que hai máis de 100 cargos públicos imputados, cousa non menor. Como ben saben vostedes, esta norma é coñecida sobre todo pola mudanza do artigo 324, sobre todo eses prazos, non, que se establecen respecto da fixación para os feitos cualificados como leves de 6 meses como máximo para desenvolver unha investigación por parte, polo de agora, dos xulgados de instrucción, e, en segundo lugar, as causas máis complexas, un plazo de 18 meses. Pero ata esta propia norma, tal e como está esbozada, causa certa inseguridade porque, como ben saben, no primeiro tramo das leves nin siquera se establece o que vai pasar no caso de que non ou se superen, perdón, eses 6 meses de instrucción ou de investigación. De facto, o que é evidente, e así o din, teño aquí, por exemplo, non, por un exemplo, o informe expedido pola Fiscalía Xeral do Estado, non, o que di alto e claro respecto destas mudanzas, pero de facto o que se vai provocar é efectivamente que se dictarán masivamente autos que concluirán coas causas xudiciais que se están levando adiante, insisto, sobre todo en temas de corrupción, que é un dos obxectivos fundamentais de esta norma. Pero é certo que esta norma non só é polémica por ese ben citado artigo 324, senón que é moi polémica porque incorpora outros elementos, como é a mudanza do chamado encausado ou encausada por investigado ou investigada. Di o informe do Consello Fiscal, por citar ese rigurosos, bueno, pois xenerando non confusión, sino un elemento seguinte, porque falan tamén de suxeito activo e pasivo, xusto en sentido adverso do que o facemos técnicamente no dereito, e digo en sentido adverso, porque, como saben, o suxeito activo no dereito penal sería xustamente o encausado, ao revés do que se está facendo agora, e o suxeito pasivo,
pois sería a outra parte. Por tanto, realmente, bueno, generando bastante máis que confusión. Pero tamén incorpora elementos moi complexos como teñen que ver con o artigo 520, é dicir, os dereitos que asisten as persoas detidas, como as inxerencias, a intimidade e demais, que a propia, que todos os informes que se teñen provocado respecto da mesma, aconsellan a suspensión de aplicación desta norma. Isto é, insisto, ata a Fiscalía Xeral do Estado, non, como máximo órgano, digo, sorprendente, non, polo que é, porque un órgano xerárquico e moitas cousas, bueno, pois emiten un informe contundente. Pero, insisto, non só a Fiscalía, senón prácticamente todos os profesionais do dereito. Tamén é certo que incorpora, bueno, cuestións complexas, como son as investigacións, digamos, online ou digitais nas redes de comunicación a través de os axentes encubertos que xa estaban, pero que agora mudan, tornan e están noutra posición, dicir que realmente é unha norma, insistimos, incorrectamente aprobada no fin de legislatura e, dende logo, que vai causar o peche de instruccións que, bueno, permitirán esa lei de punto final que, de alguna maneira, non legalizará as situacións de saqueo masivo e de corrupción masiva que tivemos en todas e cada unha das institucións do Estado. Teño que dicir que nos tres puntos que pedimos, instamos ao Parlamento para que inste ao Goberno Central, en primeiro lugar, para que se rexeiten particularmente eses prazos contidos no artigo 324 da lei, non, para evitar esas negativas consecuencias que van ter e a súa modificación. En segundo lugar, que deixemos en suspensión, como se ten pedido, a entrada en vigor desta norma, que o será agora mesmo moi pertiño de aquí, o 7 de decembro. E, en terceiro lugar, pois, xustamente, recursos económicos, persoais, humanos e demais para ese millón de causas que temos abertas e que poderían pecharse por mor da aplicación directa desta norma. Digo isto no que atinxe os recursos materiais e humanos, ainda que despois sei que o Partido Popular vai a defender a súa emenda, porque unha das eivas que maior profundiza tamén o informe da Fiscalía Xeral, igual que outros órganos judiciais, é que, claro, esta norma é a custe cero, é dicir, que non se prevé o incremento nin de un céntimo de euro para aplicar a mesma. O que quere dicir, señor presidente, que aínda nos poñen as cousas moito máis complexas. A norma só fala, ou a vocación do goberno só ten en conta que no seu caso pode haber, digamos que, desprazamentos, pero nunca creación de nada que supoña un incremento, insisto, dun céntimo de euro para a aplicación da norma. O que fai, insisto, imposible esa pretensión que nos di, non, dende o Partido Popular, que se van poñer os medios para evitar eses autos, concluindo as actuacións en nada máis e nada menos que un millón de causas que eu non sei si xenerarían alarma social. Supoño que sí, por dicilo amablemente. Alarma social, indignación na cidadanía e eu non sei si estupor. Non volvo falar da xuiza Pilar de Lara, quero decir, aos feitos me remito, non? Como se lle quitan e se lle traen reforzos judiciais en función de non sei que cousas, que despois se arranxan, pero poderíamos, bueno, en fin, sería tremendo que agora en Galicia as causas que se están investigando, pois de pronto se dictase un auto porque se están vulnerando estes prazos. Digo isto, bueno, porque me dirán a compañero ou compañero que hai un debate que nos quixo meter tamén o Partido Popular, que en principio no dereito penal se aplica con carácter retroactivo as normas favorables ao reo. Claro, dito isto así, sería favorable aos reos e ás reas, efectivamente, estes autos concluindo os expedientes. Pero, insisto, sería alarma social. E eu, señor Jacobo Moreira, non sei que o que lle causa tanta risa, pero de verdade, isto non o digo eu, Lea a memoriña que yo pon branco sobre negro.
insisto, nun dos órganos xerárquicos pois deste pacto constitucional. Non sei cal é a gracia, porque gracia non ten ninguna. Entón, nada máis, moitas grazas e, dende logo, espero que estes tres puntos señan aprobados, sobre todo, confío nas compañeras da oposición, pero sobre todo polo grupo mayoritario desta Cámara. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señora Díaz, polo grupo.